Sí? Vamos a falar dos logaritmos e as súas propiedades. Antes temos que parabenizar ao compañeiro Kiko Gómez, que cumple hoxe 18 anos. E vamos entón a falar do logaritmos. Primeiro temos que definir o que é un logaritmo. Chamamos logaritmo en base un número calquera, que vamos a chamar A. Esta base sempre vai a ser positiva e diferente de 1. Logaritmo en base a de n. Que é o logaritmo en base a de n? É o expoñente o que hai que levar a para que nos dé a n. O sea, terá un valor b e cumplirase sempre que este b é o expoñente ao que hai que levar a para que nos dea como resultado n. A elevado a b igual a n. Tedes todas e todos isto claro? Ben. Tendo clara a definición de logaritmo, tendo na cabeza que o logaritmo é un expoñente, pois podo resolver certas ecuacións sinxelas como esta. Logaritmo nunha base descoñecida de 2 é igual a 1 medio. Cal é esa base? Pois non teño máis que usar a definición de logaritmo. 1 medio é o expoñente, o que teño que levar 2 para obter como resultado, o que teño que levar x para ter como resultado 2. Por lo tanto, escribiría iso, non? X elevado a ese expoñente dá como resultado 2. Isto, x elevado a 1 medio, todas e todos sabemos que é a raíz cadrada de x. A raíz cadrada de x vale 2. Canto vale x? X vale 4. Vale? Ben, este tipo de exercicios resolvense usando simplemente a definición. Despois temos que falar de certas bases coñecidas dos logaritmos. Hai certas bases que son tan coñecidas que veñen na calculadora. Sería o caso do logaritmo no que non lle poñemos base. Se non lle poñemos base o logaritmo decimal, base 10. O logaritmo en base 10 de un número calquera, por exemplo de 100, que vale 2, xa non se pon esa base 10, vale? Esa base 10 xa non se escribe. Escribiríase simplemente log 100, que sería o expoñente ao que hai que levar 10 para obter como resultado 100, ou seja, 2. 10 ao cuadrado, 100. Pero xa non se lle pon a base. Esa é unha base coñecida que teño que dominar. Outra base coñecida que teño que dominar, e que vou usar para aquí para falar dela, son os logaritmos en base e. Ese número irracional e tan coñecido sírveme como base dos logaritmos tan famosos que teñen nome propio. Chámanse logaritmo neperiano. O logaritmo en base e de un número calquera, por exemplo, do número 12, pois non se escribe así. Ten un nome propio. Chámase logaritmo neperiano, escrito LN de 12. Vale? Non se escribe a base e. Chámase directamente logaritmo neperiano de 12. Entón, temos que, xa sabemos a definición e xa sabemos dúas bases famosas, a base 10 que xa non se pon e a base e que cambia o nome do logaritmo e pasa a ser logaritmo neperiano. Ben, vamos agora a ver as propiedades. Hai 4 propiedades que hai que dominar dos logaritmos. Primeiro, o logaritmo dunha multiplicación é igual á suma de logaritmos, ou a inversa, a suma de logaritmos é igual ao logaritmo do produto. Segunda propiedade, o logaritmo dunha división é igual á resta de logaritmos. Ou, dito de outra maneira, se vexo unha resta de logaritmos, é o mismo que escribir o logaritmo da división. Que quere dicir isto? Que, por exemplo, o logaritmo de 2 máis o logaritmo de 3 é igual ao logaritmo de 2 por 3, que son 6. Vale? Esta, que quería dicir? Pois que o logaritmo de 10 menos o logaritmo de 5 sería igual ao logaritmo de 10 dividido entre 5, que dá 2. Vale. Terceira propiedade. A terceira propiedade permíteme cambiar de base e permíteme mirar na calculadora o logaritmo en calquera base. Nas calculadoras que só teñen base decimal e base neperiana, como calculo o logaritmo en base 5 de un número calquera, por exemplo, do 20? Cal é o expoñente ao que hai que levar 5 para obter 20 como resultado? Bueno, pois, a propiedade 3 do cambio de base dime que o logaritmo en calquera base de calquer número é igual ao logaritmo en outra base calquera que a min me dé a gana, e evidentemente vou escoller algunha das que eu coñezo, por exemplo, a máis famosa decimal, logaritmo decimal
do mesmo número, 20, dividido entre o logaritmo decimal da base. Vale? Entón fago esa división e obteño o logaritmo en base 5 de 20. Evidentemente, escollín a base que me petou. Se en vez de escoller a base 10, escollo a outra famosa base neperiana, vai me dar o mesmo. Por favor, podedes comprobar na calculadora que dá o mesmo logaritmo decimal de 20 entre o logaritmo decimal de 5 que logaritmo neperiano de 20 dividido entre o logaritmo neperiano de 5. Podedes comprobalo. E realmente dá este valor, o expoñente, o que hai que levar 5 para obter como resultado 20. Quédame a última propiedade, por falar dela. A propiedade do expoñente saltarín. O expoñente que pega un salto é que se coloca multiplicando diante do logaritmo. Un momentiño que reduzco isto para ter espazo para falar. Esta sería esta, de acordo? E deixo aquí espazo para a propiedade do expoñente saltarín. Se eu teño o logaritmo dunha expresión na que ten un expoñente, sería, por exemplo, se eu teño o logaritmo decimal, poñamos por caso, de 3 elevado a 2, ese 2 que está no expoñente pode pegar un saltiño e colócase aí multiplicando diante do logaritmo. O sea, o logaritmo de 3 elevado a 2 é igual a 2 por o logaritmo de 3. O logaritmo decimal do número 3. Entonces, isto permíteme, cando teño números multiplicando diante, incorporalos dentro do logaritmo e tamén me permite facer o contrario. Se teño un expoñente, pasalo fora, segundo me interese en cada caso. Ben, con isto podemos realizar varios exercicios. Vamos a facer dous exercicios sinxelos con logaritmos usando as 4 propiedades das que acabamos de falar. O primeiro é unha ecuación exponencial. Chámase ecuación exponencial porque o xe, a incógnita, está no expoñente. Que fago con unha ecuación exponencial? Pois unha actividade que se chama tomar logaritmos. Aquí non hai logaritmo en ningún sitio. Teño o exercicio H, non? Que sería 12 elevado a menos 3x igual a 140. Non hai logaritmo. Claro, pero tampouco sei como resolvela. Entón, o que decido é meter logaritmos. Si A é igual a B, o logaritmo de A será igual ao logaritmo de B. Entón, o logaritmo do da esquerda igual ao logaritmo do da dereita. Eso é tomar logaritmos. Logaritmo de 12 elevado a menos 3x igual a logaritmo de 140. Fago unha igualdade. E entón agora xa teño logaritmos e xa podo aplicar a propiedade 4 que acabo de ver do expoñente que dá un salto. Este menos 3x vaise, dá un salto e colócase multiplicando diante do logaritmo. Por lo tanto, no seguinte paso podo escribirlo como menos 3x polo logaritmo de 12 igual ao logaritmo de 140. E agora xa teño unha ecuación sinxela de primeiro da ESO, unha ecuación, porque isto non son máis que números que multiplican a x. Este é un número que multiplica a x, o menos 3, e este é outro número que multiplica a x que podo ver na calculadora canto dá. Ben, estes dous números que están multiplicando a x, como despexo x? Estes números pasan dividindo para o outro lado. E que me queda? X igual é unha división. O menos 3 por log 12 queda no denominador e no numerador log de 140. E xa teño despexado, non teño máis que coller a miña calculadora e teclear log 140 dividido entre, abro paréntese, menos 3 por log 12. Pecho paréntese, doulle igual e teño o resultado menos 0,663. Menos 0,663. Comprobade que a vos tamén vos dá, de acordo? Ben, o último exercicio que quero facer para usando logaritmos é un exercicio que me obliga a empregar as outras propiedades, a de que o logaritmo do produto é igual a suma de logaritmos, porque aquí hai unha suma de logaritmos que vou escribirlo como logaritmo do produto, hai unha resta de logaritmos que vou escribir como logaritmo da división, e por último hai números que multiplican que vou a pasar dando saltos como expoñentes. Vale? Por que? Esta é a actividade contraria á anterior. Na anterior non había logaritmos e eu coloqueinos. Aquí hai logaritmos e o que vou a facer é sacalos. Teño o logaritmo de x igual, e o meu objetivo é que quede logaritmo de x igual a logaritmo de unha cousa. E entonces x será esa cousa. Ben, entonces empezo a construir logaritmo en base 5 de x é igual.
este 3 que está multiplicando podo pasalo como exponente do 2. Logaritmo en base 5 de 2 elevado a 3. Logaritmo en base 5 de 3, aí non hai nada que facer, e aquí este 1 medio que está multiplicando podo pasalo tamén como exponente, menos logaritmo en base 5 de 36 elevado a 1 medio. Vale, 36 elevado a 1 medio que é? 36 elevado a 1 medio é a raíz de 36, que dá 6. Por lo tanto, este é o logaritmo en base 5 de 6. 2 elevado a 3 vale 8, de acordo? Entón, eu agora xa teño unha suma e unha resta de logaritmos. Ben, pois a suma de logaritmos é o mesmo que o logaritmo do produto, pola propiedade 1. E a resta de logaritmos é igual que o logaritmo da división, pola propiedade 2. Entón, que me queda? Logaritmo en base 5 de x igual, aquí, aplicando a primeira propiedade, sería a propiedade do produto. Vou a facelo en 2 pasos. A verdade é que se pode facer todo xunto xa. 2 elevado a 3, ou se queredes xa lle chamo, a isto xa lle chamo 8, vale? Isto é igual a 8. Por lo tanto, a isto xa lle chamo 8. De acordo? Logaritmo en base 5 de 8, perdón, como hai unha suma de logaritmos, poñerei logaritmo do produto. Logaritmo en base 5 de 8 máis logaritmo en base 5 de 3 será logaritmo en base 5 de 8 por 3. Vale. Menos o logaritmo en base 5 de 6. Claro, pero é que esta hora é unha resta de logaritmos, e a resta de logaritmos é igual ao logaritmo da división, e polo tanto, o resultado final vai me quedar que o logaritmo en base 5 de x é igual ao logaritmo en base 5 de 8 por 3 dividido entre 6. 8 por 3? 8 por 3? 24 entre 6? 4. Vale, entonces, esto da 4. Logaritmo en base 5 de x igual ao logaritmo en base 5 de 4. Canto vale x? Pois quito os logaritmos e que me queda? Que x é igual a 4. E con isto rematei a explicación do que hai que saber de logaritmos neste nivel de cuarto da ESO.